keep getting lost in you. I keep getting lost in you. I keep getting lost in your eyes. Oh, lost in you. I keep getting lost in you. I keep getting lost in you. I keep getting lost in your eyes. Oh, lost. Lost in your eyes. I'm lost in. I keep getting lost in you. I'm lost in. Lost in your eyes.
Los beneficios para los participantes son múltiples, desde la cohesión y trabajo en equipo hasta la aplicación práctica de los saberes o cómo organizarse a la hora de diseñar y llevar a cabo un proyecto. La evolución de los participantes es clara y se ve a nivel de cohesión de grupo, a nivel de ilusión y sobre todo a la hora de desarrollar una serie de habilidades. Para mí, First Lego League es tecnología, compañerismo, respeto, convivencia, aprendizaje, cálculo, divertirse, equipo, nervios, alegría, programación. For you, somewhere on our team. We are here to learn. Come play, make some memories, be a champion. Ooh yeah. It's so fun and exciting. Everybody come join in. Future jobs we're designing, let's begin. Ooh yeah. Every day we're celebrating science and technology. Everybody wins in this community. Teamwork makes the dream work. When we do it together. Teamwork makes the dream work. 'Cause together we're better. Learning, playing, building, singing, coding, making friends, believing. Every boy and every girl. Yeah. First Lego League. Grab your robot and dance now. Build a bot now, let's get to it. Grab your robot and dance now. Every boy and every girl. Yeah. First Lego League. Builders, designers, mistake makers, risk takers, innovators, educators, yeah. Coders, thinkers, friends and tinkers. You can be anything, so just do it. An astronaut, a scientist, an engineer, archaeologist. See it, believe it, and we will build it. First Lego League.
empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Let's get crazy. Woo! Let's get crazy. Woo! Let's get crazy. Woo! Let's get crazy. Let's go. Party up, yeah, everybody here now. Whole team going live, yeah. Hola. Así me gusta estes que aplauden. Moi ben. Hola, a ver ese aplauso forte. A ver que sone aí. Moi bo día a todas e todos. Benvidas e benvidos a First Lego League Galicia 2025. Estamos aquí neste campus da Universidade da Coruña en Ferrol, aquí no pabellón de Esteiro, que damos o pistoletazo de salida a esta nova edición de First Lego League Galicia. Hoxe, 22 de febreiro de 2025, participamos 54 equipos, que non está nada mal. Eu creo que eso merece un aplauso. Participamos 54 equipos e máis de 90 voluntarios. Sabedes que First Lego League leva máis de 25 anos fomentando as vocacións científicas, tecnolóxicas e as habilidades do século XXI. A creatividade, a innovación, a resolución de problemas, o traballo en equipo e a comunicación son valores fundamentais para First Lego League. Por se tedes algunha dúbida, a todos os que estamos así un pouco detrás das cámaras, encántanos First Lego League. Por qué? Porque a ciencia e a tecnoloxía moven a sociedade de hoxe en día e a xente formada nestas materias é a máis solicitada en Europa e en First Lego League aprendemos todo isto, poñémolo en práctica mentres nos divertimos, así que é fantástico. Por todo isto, First Lego League é moito máis que robots. Hoxe estamos aquí e vos podedes imaginar que un tinglado do calibre de First Lego League Galicia precisa de moitos colaboradores, de moita xente para facelo posible. Hoxe, First Lego League España, en xeral, é posible gracias aos socios. Hai 30 socios en España que organizan 34 torneos de First Lego League. Eu creo que lles podemos dar un aplauso tamén, que non está nada mal. Son universidades, fundacións, parques tecnolóxicos as que organizan estes torneos. Por suposto, os equipos. Este ano, no desafío Submerged, que cada vez o nome é máis complicado, eu estaba xa pensando en decir Submerged, a verdad, pero creo que hai que conservar así un pouco de nivel. Submerged, hai máis de 1100 equipos que participan en First Lego League España. E, por suposto, os voluntarios. Decíamos que aquí hai 90, pero en toda España participan sobre 1000 voluntarios nos 34 torneos clasificatorios en a gran final, que non está nada mal. Solamente aquí en First Lego League son máis de 90. Son xuíces, árbitros, floaters, voluntarios de tráfico, responsables do pit. Eles van de rosa, algún agora ainda está un pouco abrigado, que fai un pouco de fresco, pero están aquí para axudarvos. Se os vedes por aí, podedes facerlles calquera pregunta e, por suposto, darlle as gracias. E vamos a empezar dando as gracias cun aplauso tamén para os voluntarios de First Lego League Galicia. Realmente, First Lego League somos e sodes todas e todos, os profesores, as familias, as academias, os centros educativos, as asociacións e todas as entidades que divulgades e espallades First Lego League entre os máis novos. Facedes un gran traballo e formades parte dunha rede esencial para First Lego League. E, por suposto, os colaboradores, que son os que poñen a pasta para facer todo isto e o fan posible. Os colaboradores globais, Qualcomm, Rockwell Automation, Lego Foundation e, por suposto, Lego Education e First. A Organización Nacional, a Fundación Ingeniera SOI e a Organización Galega da Universidade da Coruña. Un aplauso tamén para eles.
E, por suposto, queremos agradecer aos nosos colaboradores locais, o Concello de Ferrol, a Deputación da Coruña, a Xunta de Galicia, o Ilustre Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriais de Galicia, Punto Gal, Gabadi, Gadis, Colexio Profesional de Enxeñaría Informática de Galicia, Neodín, Todo Ocio e Error Ferrol. Tamén un aplauso, non para eles? Eso é. Moi ben. Vexo que aquí estades entrenados. Moi ben, moi ben. O meu nome é Martín, vou ser o voso presentador hoxe e vou estar aquí nas partidas do Xogo do Robot acompañándovos, despois nas clausuras, na entrega de premios, e eu estou aquí para recordarvos que é unha festa. Eu non puntúo, vale, pero sí que vexo. Entón, sí que agradezo que esteades animados, que vos animedes os uns aos outros, que bailedes, todo isto sube puntos. Eu xa levo moito tempo aquí e teño influencia nos xuíces tamén, así que vou estar vigilando que o pasedes ben. Imos facer un pequeno repaso da xornada. Moi importante, os horarios, tedes o programa no QR do rexistro, escaneádelo e vedes todos os horarios de hoxe. Os espazos, tedes que familiarizarvos un pouco cos espazos que imos ter hoxe. Temos o voso punto de referencia que vai ser o voso posto en boxes, vale? Dende aí partiredes para toda a actividade de First Lego League. O xogo do robot, que será aquí, no pabellón de Esteiro. Teremos aquí as 3 roldas nas que cada equipo participará neste xogo do robot. E, por suposto, o proxecto de innovación, o deseño do robot e valores First Lego League, que se valorarán na sala de xuíces e no pit de adestramento que está no primeiro e segundo andar da Facultade de Humanidades. Se vos perdedes, vos buscades alguén de rosa que vos vai explicar como atoparvos. E, por suposto, o máis importante de First Lego League, como sabedes, os valores First Lego League que se van a estar valorando durante toda a vosa participación. De feito xa dende agora mesmo que estades aí sentados, como nos comportamos entre nós e como nos comportamos cos demais. Para min é o máis importante de First Lego League. O mellor de First Lego League realmente, agora aínda é cedo, aínda temos un pouco de frío, estamos así certamente un pouco nerviosos, pero o mellor é poder compartir esta experiencia con todos os demais equipos participantes. Ides disfrutar moitísimo das súas presentacións, das súas participacións, seguro que facedes amigas e amigos e o pasades moi ben, e iso é o máis importante. Este ano exprimistes os vosos cerebros no desafío Submerged, no que explorastes as capas dos océanos e os fondos mariños e aportastes cos vosos proxectos ideas para descubrir os misterios dos océanos, a flora, a fauna, a xeoloxía e todo iso que debemos protexer e vos o fixestes cos vosos proxectos. Todo isto, por suposto, feito con cabeza, coidando o planeta, os seus recursos e a igualdade nas nosas sociedades. Estarán nos vosos proxectos e dende a organización de First Lego League desexamos que moitos desos proxectos que vos fixestes se fagan realidade. A todos os equipos queremos agradecervos dende xa a vosa entrega e as vosas ideas. Este aplauso é para vos, para os equipos de First Lego League Galicia. Quero lembrarvos que a puntualidade é moi importante para todos os equipos, adestradores e demais. A puntualidade é moi importante. Debedes de estar 5 minutos antes da hora asignada, xa sexa aquí na partida do xogo do robot ou na presentación dos proxectos científicos. Especialmente neste caso porque as portas das salas onde se presentan os proxectos vanse pechar unha vez comecen as presentacións e non se poderá pasar. Isto tamén está ben que yo recordedes os pais, nais, acompañantes, porque tampouco poderán pasar, non facemos excepcións. E tamén vos convidámosvos a que vexades as presentacións dos equipos de Explore, que son nenas e nenos de 6 a 9 anos que estarán cos seus proxectos dende as 11 na Escola Politécnica de Enxeñería. Facedelles preguntas, consultádelles e escoitade o que teñen que decir, que sempre teñen proxectos moi interesantes. Bueno, sei que vos preocupa pasalo ben, pero que tamén vos preocupan os premios. Lembrovos que temos estas 4 áreas de valoración, non solamente é o xogo do robot. Temos o xogo do robot, o proxecto de innovación, deseño e programación do robot e os valores First Lego League. Todas estas áreas son igual de importantes. Repito, todas estas áreas de valoración son igual de importantes. Vale. Hoxe imos entregar moitos premios, xa sabedes que en First Lego League entregamos moitísimos premios. Imos entregar 2 premios ao gañador que son automáticamente prazas para participar na gran final de First Lego League España. E tamén imos entregar outros 10 premios, sabedes, os premios aos valores First, deseño do robot, proxecto de innovación, excelencia en enxeñería, os de sempre e algún máis.
lembro vos que o equipo que mellor puntúa aquí nas partidas do xogo do robot non ten por que ser o gañador de First Lego League. É simplemente un apartado máis de puntuación. Tamén teremos o premio adestrador para recoñecer os adestradores e as adestradoras. Podíamos ter un premio tamén ao presentador, non? Xa que hai tantos, podía haber, pero bueno, non sei. Lembro vos que ningún equipo pode levar máis dun premio, aínda que hai varias excepcións, vale? Hai varias excepcións a esta norma. O premio comportamento do robot, que é o premio ao equipo con máis puntuación no xogo do robot, o premio adestrador e este ano un novo premio que temos que é o premio ao comportamento extraordinario, que se non me equivoco ides votar entre vós. Entón tedes que estar moi atentos tamén a como fan os demais e todo isto. Isto é unha novedade deste ano. Quero recordarvos tamén que as decisións de árbitros e xuíces son irrevogables. Isto está comprendido, que non haxa dúbida. Sabedes que esta é unha xornada para compartir, estamos agora en directo en streaming e convidávosvos a compartir toda a xornada nas redes sociais. Usade os nosos hashtags, mencionade as nosas contas e escribide, opinade, subide selfies, vídeos, fotos, todo o que queirades, podedes subilo. Xa por último, lembrovos que nos vemos aquí ás 10 en punto para o comezo das partidas do xogo do robot, vale? Temos que ser bastante puntuais. Teremos aquí neste mesmo pabellón unha cita cos equipos de First Lego League Discover e Explore ás 2:15 para facer unha ceremonia de entrega de diplomas e mencións especiais. Ás 2:15 será aquí. Isto é para equipos e xente con entrada, vale? E despois, pola tarde, despois de comer, despois de acabar todo, ás 5 trasladarémonos ao auditorio de Ferrol para facer a entrega a ceremonia de clausura e entrega de premios de First Lego League Challenge. Moi ben. E agora, isto xa está, temos todo o peixe vendido, como decimos, e quero preguntarvos como estades. Estades nerviosas, nerviosos? Como estades? Non escoito nada, rapaces, eu creo que tedes que berrar un pouco máis. Como estades? Nerviosos, emocionados, bueno, hai diferentes opinións. Espero que ao final da xornada o que sexa que estades felices de estar aquí e que o pasastes moi ben. Así que xa por último, recórdovos que aquí non decimos preparados, listos xa. Imos dar isto por comezado. Aquí decimos First Lego League e quería pedirvos que o digamos entre todos moi forte. Así que imos alá. First Lego League. Comezamos. Comeza a festa de First Lego League Galicia. Ata agora. You make love so complicated. Before I knew you, you make love so complicated. I give you my heart. You make love so complicated. I'm trying to understand why I still believe that what we have was ever meant to last. Guess you made a fool of me. You got me confused, a little off balance. Thought I knew you, but you got bad habits. Sí, sí. When I'm thinking about you, thinking about you. I'm feeling anxious and slowly breaking. Give you my heart, but you keep my waiting. Searching for answers, no explanation. You make love so complicated. I'm feeling anxious and slowly breaking. Give you my heart, but you keep my waiting.
Pois imos a comenzar coas partidas do xogo do robot. Xa temos preparadas a Legotrónicas e os robots do Pazo. Descendemos ás profundidades dos océanos nesta primeira rolda do xogo do robot. Temos preparado o contador. Imos alá, moita sorte a ambos equipos. First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña un aplauso forte para os robots do Pazo e Legotrónicas. E xa se van a empezar a preparar nas mesas 2A e 2B Mega Lego Pobra e Monte Castelo Bot. Van preparar así a súa primeira participación neste xogo do robot. Primeira de 3 roldas que imos ter.
turning and rolling the dice. Strange to see there's love in your eyes. If I only knew, together we'd fight it. Now you say Pois xa casi temos listos a Megalego Pobra e Monte Castelo Bot. Están rematando últimos axustes co seu robot aquí os compañeros de Monte Castelo Bot para comenzar esta primeira participación no xogo do robot. Ok, pois temos preparados a Megalego Pobra e Monte Castelo Bot. Moita sorte a ambos equipos. Queremos a grada tamén animando, eso é, vemos que o intentan, moi ben, moi ben. E imos alá, First Lego League, tempo. breaking the rules, you know that I'm trying. You know that I'm trying. Try to be cool, but I feel like I'm dying. The way I'm stopping and starting a fire inside. Hope I won't be lost in the skies. If I only knew, together we find it. Together we find it. Oh, now you say, let it roll and believe me. Right now I'm ready to go. 'Cause my heart is heavy to hold. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veña ese forte aplauso para Megalego Pobra e Monte Castelo Bot. Moi ben ese ánimo da grada, así dá gusto, así dá gusto. Moi ben, pois todos os equipos están sendo moi puntuais e xa se están preparando Lamprea Zapos e Peñabots 3 para participar por primeira vez neste xogo do robot. É a primeira de 3 roldas.
Moi ben, pois xa temos preparados a Lampre, a Zapos e Peñabots 3. Moita sorte a ambos equipos e imos alá. First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso, a grada se desfai en aplausos para Lampre, a Zapos e Peñabots 3. Moi ben, e xa se están preparando Team Kraken e IES Concepción Arenal para participar nesta primeira rolda do xogo do robot.
Xa temos casi preparados o Team Kraken e IES Concepción Arenal. Últimos axustes. Perfecto. Moi ben, pois temos preparados o Team Kraken e IES Concepción Arenal. Moita sorte a ambos equipos. Imos animalos tamén cun aplauso. Imos aló. First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso para o Team Kraken e IES Concepción Arenal. Ainda tedes 2 roldas máis para participar. Non vos desanimedes e imos a por elo.
Moi ben, pois xa se están preparando Steam Girls Las Acacias e Mega Ribeira Super Lego. Xa teñen todo casi listo para participar nesta primeira rolda do xogo do robot. Ok, pois temos preparadas Steam Girls Las Acacias e Mega Ribeira Super Lego. Moita sorte a ambos equipos e imos aló con eso de First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, un tempo. Veña ese aplauso para Steam Girls Las Acacias e Mega Ribeira Super Lego.
Pois veña, imos chamando para que se vayan preparando Montecastelo Littlebot e Sea Sabers para participar nesta primeira rolda do xogo do robot. Se vayan achegando. Comezan a prepararse Montecastelo Littlebot e Sea Sabers e achegámonos ao ecuador desta primeira rolda do xogo do robot. Moi ben, pois temos preparados a Montecastelo Littlebot e Sea Sabers. Moita sorte a ambos equipos. Imos alá. First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo!
Veña ese aplauso para Monte Castelo, Littlebot e Sea Sabers. Xa se están preparando os equipos Torla e Captioma Elementals para participar neste xogo do robot. Xa temos casi listos a Torla e Captioma Elementals para a súa participación. Moi ben, pois estamos preparados para esta participación. Moita sorte ambos equipos e imos a la First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso para os equipos Torla e Captioma Elementals. Xa se están preparando os equipos Pull-Up en las Acacias Challengers para participar nesta primeira rolda do xogo do robot. Lembramos as familias, os visitantes, que ademais do xogo do robot temos as presentacións dos proxectos científicos e moito máis no edificio de Humanidades aquí do campus da Universidade da Coruña en Ferrol. Convidámosvos a que visitedes e disfrutedes First Lego League en toda a súa amplitude, que moito máis que robots. Últimos axustes para os robots de Pull-Up en las Acacias Challengers. Aquí ven o resto do equipo, moi ben, que eu estaba aquí moi solo. Poñedevos detrás da liña e o que tedes que facer é animar, xa sabedes. Eso mellor, máis puntos, eso é así, é así. Aí vamos, pois xa os temos casi listos, cuestión de segundos comezaremos esta partida do xogo do robot.
like you used to. Some days I'm not myself, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last. It might take some time, but I'll be alright. I'm moving on, I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on, I'm moving on. Moving on, moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on, I'm moving on. Some days there's no one else who loves me like you used to. Some days I'm not myself, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last. It might take some time, but I'll be alright. I'm moving on, I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on, I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on, I'm moving on. Moi ben, pois xa temos preparados a pull-up en las Acacias Challengers. Moita sorte a ambos equipos. Temos aquí un montón de xente para animar. Espero que animedes moi ben, moi forte. Así que imos a la First Lego League. ¡Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto.
Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo. Veña ese aplauso para Pull Up en las Acacias Challengers. E xa temos prácticamente preparados a Robot City Pobra e Seabot. Ok, pois temos listos a Robot City Pobra e Seabot. Moita sorte a ambos equipos e imos alá. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Hay un descanso ahora. O xa fixeron. No, ahora tenemos esto. Yo tengo esto. Se repite aquí. Forte veña ese aplauso para Robot City Pobra e Seabot.
E agora imos seguir aquí nas mesas un A e un B. De seguido recibiremos a Pathfinders e Legolar. Moi ben, pois xa se están preparando Pathfinders e Legolar. Que o equipo Legolar, porque non hai un premio ao equipo máis elegante, pero xa o tiñan que ter. Isto é así. Que nivel temos en First Lego League Galicia 2025.
Aló imos. Últimos axustes. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Ok, pois temos preparados a Pathfinders e Legolar. Moita sorte a ambos equipos e imos alá. First Lego League. Tempo! No, I don't
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña forte ese aplauso para Pathfinders e Legolar. E xa se poden ir preparando las Acacias Bot e Mega Builder Team. Pois xa se están preparando las Acacias Bot e Mega Builder Team. Ademais, Mega Builder Team ven cunha bandeira ben chula. Aí están preparados. En uns minutiños, nuns segundos case, comezaremos esta partida, que é a antepenúltima partida da primeira rolda do xogo do robot deste First Lego League Galicia 2025. Os equipos terán outras dúas ocasións máis de participar neste xogo do robot. Moi ben, pois temos preparadas las Acacias Bot e Mega Builder Team. Moita sorte a ambos equipos e imos a la First Lego League. Tempo! Falling
from grace got me on my knees. Oh, just looking for some meaning. Velvet sky, I don't think I can do this. But before I die, I wanna make a difference. She said, don't you cry, your heart won't lie, but the clock is ticking still. Velvet sky, I gotta make a difference. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo. Peñas, aplauso para las Acacias Bot en Mega Builder Team. E, bueno, teño que pedir un aplauso especial para o tiburón e o langostino que temos na grada, que así sí que se participa. Por favor, un aplauso para eles. Ai, que un calamar, perdón. É un calamar. Aí. Moi ben, moi ben. Seguimos aquí nas profundidades do océano. Acaban de participar las Acacias Bot en Mega Builder Team e agora prepáranse Montbot e os Mushes. Quédanos soamente 2 partidas para rematar esta primeira rolda do xogo do robot. E faremos un pequeno receso despois e volveremos coa segunda rolda. Lembramos vos os espectadores que podedes visitar as presentacións dos proxectos que son aquí na Facultade de Humanidades o que ao ladiño. Recomendámosvolo. Os equipos teñen unhas ideas fantásticas para coidar as profundidades dos océanos dun xeito sostible e para investigar todos os seus misterios. Non vos lo perdades. Moi ben, pois temos preparados a Montbot e os Mushes. Moita sorte a ambos equipos
e imos con eso de First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Un forte aplauso, por favor, para Montbot y os Muxes. E xa se están preparando The Electrics e Control T, e con eles imos rematar a primeira rolda do xogo do robot. Moi ben, pois temos preparados a The Electrics e Control T. Moita sorte a ambos equipos e imos alá. First Lego League. Tempo!
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo! Veña ese aplauso para The Electrics e Control T. Con ele rematamos a primeira rolda do xogo do robot. Imos facer un pequenísimo, moi breve receso e volvemos agora ás 11:25 co comezo da segunda rolda do xogo do robot cos equipos Seabot e Torla. Days are changing, I keep fading. Maybe one day we'll find a way. And I still wonder why we lost our love tonight. Before you leave my side, just hear what's on my mind. I know we're barely holding on. Heart's empty every time you're gone. So can we give this one more try? 'Cause you make it hard to say goodbye.
Bueno, pois en nada, comezamos esta segunda rolda do xogo do robot. De feito, xa temos aquí os dous equipos que a van comenzar, que son Seabot e Torla, prácticamente listos para comezar. Nuns segundos empezamos esta segunda de 3 roldas do xogo do robot en First Lego League Galicia 2025. Moi ben, pois temos listos a Seabot e Torla. Moita sorte a ambos equipos e imos alá. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo. Veña arriba ese aplauso para Seabot e Torla. Con eles abrimos esta segunda rolda do xogo do robot. E xa se están preparando para participar Captioma Elementals e Pull Up. Participan por segunda vez neste xogo do robot. Moi ben, pois temos listos a Captioma Elementals e Pull Up. Moita sorte de novo. E imos alá. First Lego League. Tempo.
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo. Veña ese aplauso para Captioma Elemental se pull up. Ainda lles queda unha terceira participación neste xogo do robot. E agora xa se van preparando las Acacias Challengers e Robot City Pobra. Pois estamos cos últimos axustes dos robots de las Acacias Challengers e Robot City Pobra. Vamos comezar de seguido con esta partida do xogo do robot.
Temos preparadas as Acacias Challengers e Robot City Pobra. Moita sorte e imos a la First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veña ese aplauso para las Acacias Challengers e Robot City Pobra. Aquí están os nosos árbitros revisando as diferentes misións e continuaremos de seguido nesta mesma mesa con Legolar e de Electrics. Nun momentiño xa se van preparar.
Pois xa se está preparando aquí Legolar e nun momentiño se poderán preparar tamén de Electrics. Poden ir acercándose de Electrics xa a prepararse. Moi ben, pois temos preparados a Legolar e de Electrics. Moita sorte a ambos equipos. Imos con eso de First Lego League. Tempo.
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso para Legolar e de Electrics. Pues ya están casi preparados Control T en las Acacias Bot para volver a participar neste xogo do robot. Bueno, temos o noso xefe ocupado atendendo a prensa, pero creo que temos os equipos preparados, verdad? Estamos preparados. Pois veña, para seguir un pouquiño co horario, imos comezar esta partida e imos aló. Moita sorte. First Lego League. Tempo!
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Un fuerte aplauso para Control T, las Acacias Bot. Y agora xa se van preparando por aquí Mega Builder Team e Montbot para participar nesta segunda rolda do xogo do robot. Mais ou menos estamos no ecuador desta segunda rolda do xogo do robot. E, polo tanto, a metade de todas as partidas do xogo do robot deste torneo clasificatorio de FES Lego League Galicia 2025. Aquí están axustando, últimos axustes antes de comezar a partida. E de seguido daremos o pistoletazo de saída a esta participación. Moi ben, pois temos listos a Mega Builder Team e Montbot. Moita sorte. Imos a la First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto.
Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo! Veña ese aplauso para Mega Builder Team e Montbot. E xa se preparan os Mushes e Pathfinders. Que vayan vindo os Mushes, por favor, a prepararse para a súa partida. Que veñan para aquí. When the lonely tones feel like a golden rose, when the echoing words are like a long lost hope, when it's all black and white and wash all the colors, when it's all silent, lost in the notes, you won't be alone 'cause I'm always here for you. I'm here for you. I'm here for you. I'm here for you. A voice softly calls someone to call your home. You feel it within your love to be unfold. Then all days and nights are filled with laughter, rainbow of love like never before. You won't be alone 'cause I'm always here for you. I'm here for you. I'm here for you. I'm here for you. I'm here for you. Moi ben, pois temos listos os Mushes e Pathfinders. Moita sorte a ambos equipos e imos a por elo. First Lego League. Tempo!
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso para os Muxes e Pathfinders. Veña, rapaces, ainda queda unha terceira rolda. E xa se van preparando aquí os robots do Pazo e Peñabots 3 para participar neste xogo dos robots. Segunda rolda. Moi ben, pois temos listos a Peñabots 3 e os robots do Pazo. Moita sorte a ambos equipos. E imos a la First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio.
Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo. Veña ese aplauso para Peña Bots 3 e Robots do Pazo. E xa se van preparando por aquí Legotrónicas e chamamos tamén a Mega Lego Pobra que vaya vindo prepararse, por favor. Moi ben, pois temos listas a Legotrónicas e Mega Lego Pobra. Moita sorte ambos equipos, imos alá. First Lego League, tempo. Queda 1 minuto e medio.
Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo. Veña arriba ese aplauso para Legotrónicas e Mega Lego Pobra. E imos chamando xa para que se vayan preparando a Monte Castelo Bob. Monte Castelo Bot e Lampre a Zapos. Monte Castelo Bot xa se está preparando e chamamos tamén a Lampre a Zapos que veñan por aquí a prepararse. Pois últimos axustes aquí de Monte Castelo Bot e Lampre a Zapos para participar nesta segunda rolda do xogo do robot. Quédanos solo 4 partidas para rematar esta segunda rolda.
Moi ben, pois están listos Monte Castelo Bot e Lampre Azapos. Hemos a la moita sorte. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo. Veña ese aplauso para Monte Castelo Bot e Lampre Azapos. Xa se van preparando por aquí Team Kraken. E chamamos tamén a Sea Savers, que vayan vindo a prepararse. Sea Savers. Moi ben, pois xa están preparados Sea Savers e Team Kraken. Moita sorte a ambos equipos. Imos a la First Lego League. Tempo.
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo, veña ese aplauso para Sea Sabers e Team Kraken. Pues ya se están preparando y es Concepción Arenal, Steam Girls Las Acacias. Esta vai ser a penúltima partida da segunda rolda do xogo do robot. Moi ben, pois están listas Steam Girls Las Acacias e IES Concepción Arenal. Moita sorte a ambos equipos. Temos aló First Lego League. Tempo.
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Nove, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Tempo! Veña ese aplauso para IES Concepción Arenales Team Girls das Acacias. E de seguido vanse preparar, xa cando queiran, Mega Ribeira Super Lego e Monte Castelo Little Bot. E con eles remataremos esta segunda rolda do xogo do robot. Pues ya están aquí preparándose Mega Ribeira Super Lego y Monte Castelo Little Bot.
Moi ben, pois temos listos a Mega Ribeira Super Lego e Montecastelo Little Bot. Moita sorte a ambos equipos. Imos a por eso. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo. Veña ese aplauso para Mega Ribeira Super Lego e Montecastelo Little Bot. Con ele rematamos a segunda rolda do xogo do robot. Imos facer un pequeno receso e volvemos a 1:10 agora para a terceira partida do xogo do robot.
Bueno, pois imos comezar a terceira rolda do xogo do robot en breves. Xa temos preparados os equipos que comezan esta terceira e última rolda do xogo do robot, que son Las Acacias Bot e Monte Castelo Bot. Últimos axustes e de seguido comezamos. Moi ben, pois temos os equipos preparados, moita sorte e imos alá. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo, veña ese aplauso para Las Acacias Bot e Monte Castelo Bot, que se despiden do xogo do robot nesta participación na terceira rolda. E xa imos chamando de seguido os equipos Montbot e Legotrónicas para que se vayan preparando. Que vayan vindo por aquí Montbot e Legotrónicas para prepararse. Montbot xa está en proceso, Legotrónicas chegando.
Pois xa se están preparando Legotrónicas e Montbot. Aí están cos últimos axustes dos seus robots. Os árbitros comproban que todo estea ok. E de seguido comezaremos esta partida do xogo do robot. Bueno, parece que xa estamos preparados. Aí vamos. Moita sorte a ambos equipos. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Un tempo. Veña ese aplauso para Monbot e Legotrónicas. Despídense así do xogo do robot. Nun momentiño nestas mesmas mesas estarán participando os robots do Pazo e os Muxes. Xa están os xuíces preparando de novo, os árbitros preparando de novo as mesas para unha nova partida do xogo do robot, e agora recibiremos os robots do Pazo e os Muxes de seguido.
Pois xa temos aquí en plena preparación os robots do Pazo e os Muxes. Casi están listos para volver participar nesta terceira e última rolda do xogo do robot. Ok, pois temos listos os robots do Pazo e os Muxes, moita sorte e imos alá. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veñas aplauso, por favor, para os robots do Pazo e os Muxes que se despiden do xogo do robot con esta partida. E xa están preparándose Mega Lego Pobra e Mega Builder Team para participar de novo.
Moi ben, pois temos listos a Mega Lego Pobra e Mega Builder Team. Moita sorte a ambos equipos. Imos a la First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso para Mega Lego Pobra e Mega Builder Team. Se despiden así desta terceira rolda e última do xogo do robot. Imos chamando xa para que se vayan preparando Lampreazapos e Mega Ribeira Super Lego. Que vayan vindo prepararse nas outras dúas mesas, por favor. Pois xa temos aquí en preparación a Lampreazapos e Mega Ribeira Super Lego que se preparan para participar nesta terceira rolda do xogo do robot.
Moi ben, pois temos preparados a Lampreazapos e Mega Ribeira Super Lego. Moita sorte a ambos equipos. Imos alá. First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese aplauso para Lampreazapos e Mega Ribeira Super Lego. E xa temos aquí en plena preparación a Control T e Team Kraken. Moi ben, pois están listos Team Kraken e Control T. Moita sorte a ambos equipos. Imos alá. First Lego League. Tempo!
Vale, tivemos un pequeno fallo co cronómetro. Imos ter que volver a empezar a partida, vale? Vale, perdoade, son moitas partidas e moito que cronometrar. Imos volver comezar. Tomade vos o tempo que necesitedes e comezamos de seguido. Moi ben, pois temos de novo preparados o Team Kraken e Control T. Imos comezar a partida. Moita sorte a ambos equipos, disculpade esta molestia. Imos a la First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Veña ese aplauso para o Team Kraken e Control T. Xa temos aquí en plena preparación a Steam Girls das Acacias e Seabot. I keep getting
Moi ben, pois temos listas a Steam Girls, as Acacias e Seabot. Moita sorte e imos alá. First Lego League, tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo! Bellas aplauso para Steam Girls, as Acacias e Seabot. Despídense así do xogo do robot nesta terceira partida. E agora xa se están preparando Montecastelo Littlebot e las Acacias Challengers. Encaramos así a recta final deste xogo do robot do torneo clasificatorio First Lego League Galicia 2025.
Moi ben, pois temos listas a las Acacias Challengers en Monte Castelo Littlebot. Moita sorte. E imos alá con eso de First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo. Veña ese aplauso para Monte Castelo Littlebot e las Acacias Challengers. E xa temos en plena preparación os equipos Torla e Peñabots 3. Tossing and turning and rolling the dice. Strange to see the love in your eyes. If I only knew together we'd fight. Now you say, let it roll. And believe me, right now I'm ready to go. 'Cause my heart is heavy to hold. I hold on. Moi ben, pois xa temos listos a Torla e Peñabots 3. Moita sorte a ambos equipos. Imos alá. First Lego League. Tempo. I don't gotta be afraid no more, 'cause I know you're up to do the storm.
Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo. Veña un aplauso, por favor, para Torla e Peña Bots 3. Despídense así do xogo do robot. Pois solamente quedan 4 partidas para rematar esta terceira e última rolda do xogo do robot. Vanse preparando Pull Up e Sea Sabers para participar de seguido. Moi ben, pois temos listos a Pull Up e Sea Sabers e imos alá. Moita sorte. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto.
Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Veña ese aplauso para Pull Up e Sea Savers. Moi ben, pois agora xa se van preparando Captioma Elementals e chamamos a Robot City Pobra que se vayan colocando na súa mesa correspondente para participar por última vez neste xogo do robot. Pues ya están prácticamente listos Robot City Pobra e Captioma Elementals. Esta vai ser a antepenúltima partida do xogo do robot deste 2025 First Lego League Galicia.
Vale, pois xa están preparados Robot City Pobra e Captioma Elementals. Moita sorte a ambos equipos e imos alá. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo. Veña arriba ese aplauso para Robot City Pobra e Captioma Elementals. Imos alá nun momentiño coa penúltima partida deste xogo do robot na que participarán The Electrics e Pathfinders, que xa están prácticamente listos nas súas mesas.
Moi ben, pois xa temos preparados a The Electrics e Pathfinders. Moita sorte a ambos equipos e imos alá. First Lego League. Tempo. Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Ahora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tempo, veñas aplauso para The Electrics e Pathfinders. E agora imos a última, derradeira partida do xogo do robot desta First Lego League Galicia. Chamamos para que vayan preparándose a Lego Lar e o IES Concepción Arenal.
Pois xa están acabando de prepararse Legolar e IES Concepción Arenal e con eles pechamos este xogo do robot. Moi ben, pois están preparados Legolar e IES Concepción Arenal. Moita sorte a ambos equipos e imos alá. First Lego League. Tempo! Queda 1 minuto e medio. Queda 1 minuto. Últimos 30 segundos. Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Parabéns a Legolar e IES Concepción Arenal e con eles rematamos este xogo do robot. Pedimos vos os espectadores que quedades aí, que xa ides marchar, pero que saiades para facer o control de aforo de novo para a clausura. Vémonos de volta
aquí ás 2:15 para a entrega de diplomas e mencións especiais de First Lego League Discover e Explore. Sí, probando. Dos. Sí, hola, sí, probando, guay. Live so long with my eyes on me. Too deaf to hear, too blind to see. Broken hearts on the city streets, but I can hear that you're calling me to be the hope, be the light, be the love right now. Starting right now. You put my life in motion, your love makes me wanna give my ready, set, go, ready, set, go. So no, I'm not holding back anymore. Like an engine ready to explode. I'm ready, set, go, ready, set, go. Can't stop this clock, keeps counting down. So many lost, waiting to be found. Oh yeah, I will go where you're leading me, God. Reach my hands to the least of these. Be the hope, be the light, be the love right now. Starting right now. You put my life in motion, your love makes me wanna give my ready, set, go, ready, set, go. So no, I'm not holding back anymore. Like an engine ready to explode. I'm ready, set, go, ready, set, go. Give me the green light, show me the finish line. No more spinning in circles, no more wasting time. So let it start today, where I flip the switch and say, you're my light, I will fight, I will wherever you say. To the top of the highest mountain, I'll be the spark that turns into the great finale. This love is something everyone needs to know. Our hearts are calling, no more stalling, it's just ready, set, go. Broken hearts on the city streets, but I can hear that you're calling me to be the hope, be the light,
be the love right now, starting right now. Let's go. You put my life in motion, your love makes me wanna give my ready, set, go, ready, set, go. So now I'm not holding back anymore. Like an engine ready to explode. I'm ready, set, go, ready, set, go. Ladies and gents, welcome to the rock show. Center spotlight, and we watch stage glow. Backstage access, patrol seated at the front row. House lights shut off, and here we go. Get up, like you're one in a billion. Get up, like a diamond, you're brilliant. Get up, oh don't stop believing. You're a star tonight. Like we're working our sheets and I don't with a show. Cruising in the back of a Cadillac limo. Hit the red carpet past the velvet ropes. Like we got no access pass to the show tonight. Paparazzi show me in my suit and tie. Yeah, it's got me feeling like I'm so alive. We're meant to be. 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 No ticket price, names on guest list tonight. Just flash your pass, walk through all the waiting lines. Selected and destined for the spotlight. Chosen and free, you're born to be. Get up, like a one in a billion. Get up, like a diamond, you're brilliant. Get up, oh don't stop believing. You're a star tonight. Like we're working our sheets and I don't with a show. Cruising in the back of a Cadillac limo. Hit the red carpet past the velvet ropes. Like we got no access pass to the show tonight. Paparazzi show me in my suit and tie. Yeah, it's got me feeling like I'm so alive. We're meant to be. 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 Get the flash on my eyes. Yeah, my future bright. Paparazzi all around me. Trying to catch my life. What they don't know isn't gonna matter, cause the better parts of me ain't gonna capture with a lens. But the fact that I'm created with a purpose that is greater than the status that the world is trying to lend. But I'm backstage, every day.
Los beneficios para los participantes son múltiples, desde la cohesión y trabajo en equipo hasta la aplicación práctica de los saberes o cómo organizarse a la hora de diseñar y llevar a cabo un proyecto. La evolución de los participantes es clara y se ve a nivel de cohesión de grupo, a nivel de ilusión y sobre todo a la hora de desarrollar una serie de habilidades. Para mí, First Lego League es tecnología. Compañerismo, respeto, Convivencia, aprendizaje, cálculo, divertirse, equipo, nervios, alegría, programación. Teamwork makes the dream work. When we do it together, teamwork makes the dream work. 'Cause together we're better. Learning, playing, building, singing, coding, making friends, believing. Every boy and every girl, First Lego League. Every boy and girl, we got a place for you somewhere on our team. Yeah, yeah. We are here to learn. Compliments and memories. Be a champion. Ooh yeah, ooh yeah. It's all so fun and exciting. Everybody come join in. Future jobs we're designing. Let's begin. Ooh yeah. Every day we're celebrating science and technology. Everybody wins in this community. 'Cause teamwork makes the dream work. When we do it together, teamwork makes the dream work. 'Cause together we're better. Learning, playing, building, singing, coding, making friends, believing. Every boy and every girl, First Lego League. Grab your robot and dance now. Build a bot now, let's get to it. Grab your robot and dance now. Every boy and every girl, First Lego League. Builders, designers, mistake makers, risk takers, innovators, educators, coders, thinkers, friends and tinkers. You can be anything, so just do it. An astronaut, a scientist, an engineer, archaeologist. See it, believe it, and we will build it. First Lego League.
it's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me from it all. I let my guard down. Hola, hola, boa tarde a todas e todos, que tal? Habitualmente empezamos cun aplauso. Aí, moi ben. Bueno, boa tarde a todas e a todos, boa tarde voluntarios e voluntarias. É un placer para min dar comezo a esta cerimonia de clausura de First Lego League Explore e Discover, esta First Lego League Galicia que organiza a Universidade da Coruña. Como sabedes, este é o quinto ano que temos a Ingeniera Soi como socio organizador e é unha entidade que se dedica a impulsar as áreas STEM entre nenos e nenas, especialmente nenas, en actividades máis adiante en profesións relacionadas coa enxeñaría. Nalgúnas carreiras técnicas, a porcentaxe de mulleres non chega nin ao 20%, e iso é algo que queremos cambiar de algunha maneira tamén en First Lego League. Como sabedes, a misión de First Lego League é a de despertar vocacións científicas, tecnolóxicas e de enxeñaría. Con First Lego League aprendemos moitísimas cousas, a comunicarnos, a traballar en equipo, a resolver problemas, ser creativos e innovadores. E First Lego League, aínda que pareza que non a veces, é moito máis que robots. Este ano, os equipos de First Lego League Discover, Explore e tamén de Challenge abordaron a temática Submerged, con ideas sobre como axudar as persoas que investigan o fondo dos océanos. Descubriron, efectivamente, que o mar é un gran descoñecido. Nas cerimonias de apertura e de clausura sempre temos moitísimo que celebrar. Por suposto, os equipos. O primeiro aplauso que pido é para os equipos de First Lego League. Este ano en First Lego League España tivemos 11.000 participantes, 1.350 equipos de 900 colexios, que non está nada mal. Por suposto, queremos agradecer aos socios, 30 socios que organizan 34 torneos. Os socios encárganse de toda a logística, toda a organización e a produción destes eventos complicadísimos. Estas cifras son impresionantes, pero queremos seguir mellorando. De feito, eu que as digo cada ano, dende hai 11 anos aquí en First Lego League Galicia, cada ano son máis, e queremos que sigan crecendo. Cantas máis mellor, e canta máis implicación de institucións, de socios, de familias, mellor. Por suposto, queremos dar as grazas aos nosos colaboradores globais, Qualcomm, Rockwell Automation, Lego Foundation e, por suposto, Lego Education First, e o noso organizador nacional, Ingeniera Soi. E claro, o noso anfitrión aquí en First Lego League Galicia, a Universidade da Coruña. Para todos eles, un forte aplauso, por favor. Por suposto, a todas as adestradoras, adestradores, a todas as familias que nos acompañades, sen vos isto non sería posible. Igual que tampouco sería posible sen os casi 100 voluntarios que participaron na First Lego League de Galicia. Algúns deles témolos aquí, dámosles un forte aplauso tamén. Moi ben, e agora imos entregar as mencións especiais. Permitídeme facer aquí un sitio, un momentiño, porque teño aquí a chuleta. Aquí. Imos entregar as diplomas coas mencións especiais para os equipos de First Lego League Discover e Explore. O que sí que vos vou pedir é que os equipos e adestradores atendede moi ben. Imos facer deste xeito, van a aparecer os nomes aí na pantalla. Vides por este lado, recolledes as medallas, poñedesvos no outro lado, fanvos unha fotografía e despois podedes quedar aquí, podedes marchar se queredes ou agardar a que remate todo o mundo, vale? Entón, empezades aí, vides por aquí, medalla, diploma e foto en ese lado. Comprendido? Moi ben. Pois imos empezar entregando o recoñecemento. Como recoñecemento, o póster de equipo de First Lego League Explore Mega Builder Team Junior. Que veña por aquí.
Chamamos tamén como recoñecemento o seu póster do equipo Mega Ribeira Super Lego Junior. Continuamos chamando como recoñecemento o seu modelo de equipo Maker Lego Lar, que veñan por aquí, por favor. Chamamos a continuación como recoñecemento o modelo de equipo tamén Star Lego Lar, que veñan, por favor. Continuamos chamando como recoñecemento os seus valores fundamentais Monte Castelo Minibot. Como recoñecemento a programación, recollede as vosas medallas e chamamos tamén como recoñecemento a súa programación Captioma Gran Majá, que veñan por aquí, por favor. Chamamos como recoñecemento tamén os seus valores fundamentais Captioma Los Titánicos, que veñan por aquí, por favor. You've been like, take me back, you complete my soul, and God knows that I want it, but I can't do this no more. Vinde por aquí, recolledes o voso diploma. Aí vai. E continuamos como recoñecemento a súa programación Lego Sharks, que veñan por aquí tamén, por favor. Recollede as vosas medallas e continuamos chamando como recoñecemento os seus valores fundamentais Clam Trouleiro, que veñan por aquí, por favor. Como recoñecemento a solución do desafío Equipo Acuático. Como recoñecemento os seus valores fundamentais Equipo Mike Marino, que veñan por aquí tamén, por favor. Xa levan ali o diploma, corre. Como recoñecemento os seus valores fundamentais o equipo Os Castrelizantes, que veñan tamén por aquí.
recoñecemento aos seus valores fundamentais. Equipo submarino. En recoñecemento do seu póster de equipo, equipo supermarino, que veñan tamén, por favor. Como recoñecemento o seu modelo de equipo, Team Kraken. Como recoñecemento aos seus valores fundamentais, legoleiros, que veñan tamén, por favor. Como recoñecemento a súa programación, Ajolote Makers, que veñan tamén por aquí. Como recoñecemento a súa programación, E-Makers Monstruos de Mar. Continuamos por aquí para unha foto. Continuamos, por aí, por aí. Sí, pero levan aí. Toma. Como recoñecemento a súa solución do desafío, las Acacias Explorers. Como recoñecemento o seu modelo de equipo, Aquabots. Como recoñecemento a solución do desafío, los humildes de poca monta, que veñan tamén por aquí. Como recoñecemento o seu póster do equipo, Star Team. Como recoñecemento os valores fundamentais, E-Makers Rapes, que veñan por aquí tamén. Como recoñecemento os seus valores fundamentais, que vayan vindo pouco a pouco, Turtle Team. Veñen despacio, son tortugas. Aí. All this time passing by slowly fades away. E chamamos tamén como recoñecemento os seus valores fundamentais a E-Makers Tiburones, que veñan, por favor. Yeah, I'd rather be alone, 'cause I am right where
Moitos parabéns a todos os equipos e queremos chamarvos agora para que veñades aquí a facer todos unha foto de grupo. Todos os equipos que veñan aquí ao centro onde temos as mesas para facer unha gran foto de grupo. E os voluntarios que queiran vir tamén, pois que veñan. Xuntadevos todos aquí para unha foto final. Non me fan moito caso, pero bueno, eu o digo. Todos os equipos, para aquí, a unha foto de grupo, veña. Todos os equipos por aquí, facemos unha foto de grupo. Moitas grazas a todos os espectadores, a todas as familias, grazas por acompañarnos. Verémonos na gran final de First Lego League Spain, que será este ano aquí en Ferrol, o 29 de marzo. E tamén temos agora, ás 5 da tarde, a cerimonia de clausura, a entrega de premios de First Lego League Challenge no Auditorio de Ferrol. Foi un placer. Ata sempre. Chao.